Bueno, boas tardes a todos e todas. Vamos a dar inicio ao pleno extraordinario, motivo sesión organizativa según o artículo 18 do ROF, en primeira convocatoria, 27 de xullo, ás 20 horas. Bueno, o primer punto do día é a aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se hai algunha observación á apta. Sí, bueno, simplemente comentaros que na página 4, bueno, hubo un error en apellidos en María del Carmen Silva e Francisco Bermúdez, que, bueno, xa está correxido e nada, bueno, pues pasamos á votación. Sí, votamos a observación, vale. Votos a favor. 16. Votos en contra. Abstencións. Unha abstención. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 2 da orden do día, expediente... Acabamos de facer a observación, que xa está corrixido. Sí. Moi ben, punto número 2, expediente 3742/2023, periodicidade das sesións plenarias ordinarias. Bueno, a periodicidade das sesións ordinarias, o que vamos a acordar é que o pleno do Concello se celebre en período mensual e todos os terceiros xoves de cada mes ás 20 horas. Non sei se queren algunha intervención ou pasamos a votación. Sí, alguén máis vai querer tal? Sí, pois ten a palabra a señora Torrado. Perdón, señora Suárez. Moi boa tarde, gracias, señor presidente. Ben, no BNG neste punto ímonos abster porque históricamente as sesións plenarias foron o segundo xoves de cada mes e non sabemos con que criterio ahora se cambiaron para o terceiro porque ao noso grupo non se consultou absolutamente nada, entón tampouco está motivado o cambio para o terceiro xoves. E, por outro, quedanos un pouquiño no aire o mes de agosto, porque eu creo que se a redacción fose un pouco máis clara de sesións ordinarias todos os meses, exceto o mes de agosto, e non que quedara redactado que o alcalde teña a función, igual que cando hai vacacións, de decidir se hai pleno no mes de agosto ou non. Eu creo que xa o mes de agosto é inhábil administrativamente e que había que ser un pouquiño máis contundente e non que esteamos toda a corporación a expensas de se o señor alcalde vai a convocar ou non convocar o pleno no mes de agosto. Nada máis, grazas. Moitas gracias. Señor Ruiz, ten a palabra. Boas tardes a todos e a todas. O motivo polo que se modifica a periodicidade e o día de celebración das sesións é que, como ben sabedes, na última legislatura pasamos a celebrar os plenos mensualmente. E celebrábanse o mismo día que estaban na anterior, que eran os segundos xoves de cada mes. Iso o que implica é que a primeira semana temos que celebrar comisións informativas, co cual os funcionarios que preparan a documentación están xusto en final de mes, preparando a documentación da sesión plenaria do segundo xoves de mes. E todos os meses así. Todos os meses coincide, cando máis traballo se xunta para os traballadores, para os funcionarios, que a preparación de toda a documentación mes a mes para a celebración dos plenos. Vamos a cambiar para o terceiro xoves, para ver se desta maneira optimizamos mellor o traballo de todo o mundo e damos máis tempo a eles para que preparen a documentación e non chegamos tan apretados como solíamos chegar por este motivo, porque se xuntaba a fin de mes ca preparación de todos os expedientes para a celebración de comisións informativas na primeira semana de cada mes. Entón vamos a cambiar e ese é o motivo polo que cambiamos, nada máis. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos en contra? Abstencións? 8 abstencións. Votos a favor? 9 votos a favor, por cal queda aprobado este punto número 2. Punto número 3 do orden do día, expediente 3737/2023, creación e composición das comisións informativas permanentes. Bueno, a proposta da alcaldía hai 5 comisións informativas que xa teñen aí vostedes. Bueno, nas numero porque, bueno, se imagino que as viron cada unha das comisións informativas, numeradas da 1 a 5.
Bueno, a periodicidade é mensual e sería o segundo venres de cada mes ás 20 horas, naturalmente, para facer coincidir co pleno que acabamos de votar no punto anterior, que sería o tercer xoves de cada mes. Non sei se hai alguén que quere facer algunha intervención, se non, pasamos, sí? Señor Suárez, ten a palabra. Ben, o BNG neste punto tamén se vai abster, porque ademais de que vostedes teñen potestade para denominar as comisións como queiran, pois non nos parece correcto, de feito, parecenos un retroceso, parecenos dar un paso atrás que na comisión número 5 se sacase o término feminismo. Que, ademais, foi unha incorporación que se fixo non fai moito tempo, que aceptou o PP a proposta de outro grupo, do Boiro Novo, e parece ir para atrás que, ademais, nos tempos en que estamos, e que aquí, ademais, este goberno no anterior mandato presumía en prensa da constitución dunha mesa contra a violencia de xénero, que se sacase da comisión número 5 feminismo, pareceme un retroceso. Non sei tampouco o motivo. Ben, moitas gracias. Ten a palabra, señor Ruiz. Nada, non hai un motivo específico, simplemente que se integrou o feminismo en políticas de igualdade, que o que pareceron máis axeitado desa maneira e máis global para apoiar meter toda esa temática. Fixémolo por eso, nada máis. Non hai ningún motivo específico para facelo. Bueno, sí, o que sí, cada comisión que se me olvidou está integrada por 9 concelleiros repartidos en función da representación de distintos partidos políticos, o Partido Socialista pois con 5 membros, Partido Popular con 2, Bloque Nacionalista Galego, BNG con 1 e o Grupo Mixto con 1. Pasamos á votación. Votos en contra? 2 votos en contra. Abstencións? 6 votos, sí, 6. Votos a favor? 9 votos a favor, por cal queda aprobado este punto número 3. Muy bien, pasamos ao punto número 4, expediente 3739/2023, novamente de representantes da Corporación órganos colexiados que sean competencia plenaria. Bueno, aí xa teñen vostedes o expediente e, bueno, aparecen os organismos e as persoas que van a representar ao Concello nos diferentes órganos colexiados e as persoas suplentes. Non sei se alguén quere intervir. ¿No? Pois pasamos a votar. Sí, vale, ten a palabra, señora Torrado. Bueno, pois boa tarde a todas e a todos neste novo inicio de legislatura. Eu creo que con esta proposta que se trae aquí, pois de algún xeito estamos dando un paso atrás do que se conseguira na pasada legislatura. Levábase anos insistindo en que a representación dos grupos políticos, a representación do pobo de Boiro non recaía únicamente na parte do goberno, dos concelleiros e concelleiras que forman parte do goberno. Nese sentido, eu recordo, e efectivamente foi a proposta de Boiro Novo na pasada legislatura, pois se introduce a posibilidade de que os grupos da oposición tamén formaran parte deses órganos representativos do pobo de Boiro, que teña claro a xente que nos está escoitando que por formar parte os concelleiros e as concelleiras dun consello escolar dun colexio non cobramos ni un só euro ni un só céntimo por formar parte deses órganos colexiados. Sin embargo, podemos dar voz e trasladar as demandas e as necesidades deses órganos colexiados onde está representado o Concello de Boiro. Mesmo, en concreto, eu, que despois de facer esa proposta, se tivo que, despois de moitos anos insistindo, a posibilidade de que formaran parte os membros da corporación que non foran membros do goberno, pois agora, con esta proposta que se trae dende a alcaldía, se exclúe a posibilidade de que formen parte os membros da oposición deses órganos colexiados. E, ademais, eu creo que é un error, pois precisamente foi tamén, pois grazas á presenza, no caso donde eu tive a oportunidade de formar parte do Consello Escolar Municipal do Concello do Colexio de Escarabote, donde houbo propostas que se trasladaron dende o Consello Escolar
dese colexio, como pudo ser as beirarrúas, as melloras de accesibilidade, as melloras de seguridade viaria, o acceso, as melloras do acceso ao colexio do CIP de Escarabote, traballando de forma leal co goberno cando estuve na oposición e tamén de forma activa cando estive no goberno. É unha mágoa que agora a proposta que se trae dende o goberno municipal de maioría absoluta pois non se teña en conta pois ese paso avanzado na pasada legislatura. Ademais, creo que mesmo había unha entrevista que lle facía un alcalde recentemente elexido nun medio de comunicación da comarca no que decía literalmente, cando se refería á oposición, non é cuestión de pasar rodilla e de facer nós o que queiramos. Tamén queremos ter en conta a opinión dos demais grupos. Eso foi o 10 de xullo, aínda non pasou un mes e xa se esqueceu desas palabras que un alcalde de maioría absoluta. Lamentar logo que non se poda seguir ca estela iniciada na pasada legislatura, no que pudéramos participar neses órganos de colexiados de representación e se para iso quería unha maioría absoluta, co meu voto non conte. Moitas gracias. Señor Ruiz, ten a palabra. Ben, é certo que di a compañeira señora Torrado de que na legislatura pasada se dou participación, despois da demanda que se fixo, ao resto de forzas políticas en estes órganos colexiados, pero o que detectamos foi que non foi operativo para nada esa situación. Asistiron membros do Pleno a eses órganos colexiados e non trasladaron demandas nin nada do que ali se estaba tratando. E iso pasou en moitas veces. Non é o seu caso, que sei que o seu caso trasladou as demandas en máis dunha ocasión, pero hai moitos outros que o goberno perdeu totalmente a conexión con esos órganos colexiados que antes sí tiña. Entón, entendemos que foi un paso atrás a pérdida desa conexión dende o goberno con eses órganos. E entendemos que a fórmula de correxilo é, bueno, pois volvendo ao que tiñamos antes, ahora que contamos con máis xente para formar parte desos órganos, bueno, pois decidimos que teñan unha comunicación directa co goberno formando parte do mesmo. Atendemos a intención de intentar mellorar esa relación con eses órganos, nada máis, porque demostrouse esta pasada legislatura que en algúns casos, cando se lle dou esa confianza a algún membro deste pleno, non funcionou como tiña que funcionar. Moitas gracias. Sí, segundo turno, sí, tiene la palabra. Sí, ten a palabra, sí. Home, claro, tamén esa excusa eu non vou insistir no que fixeron outros ou non fixeron outros. Eu acabo de relatar o que traballei eu dentro do Consello Escolar de Escarabote, trasladando as propostas e o que se avanzou en concreto nese colexio grazas á participación desta concelleira. E volvo a repetir que para traballar polo pobo de Boiro non fai falta cobrar ni un solo euro e ali estiven traballando e exercendo as funcións representativas que me corresponde ao pobo de Boiro. Decir que pola intervención dun ou dunha concelleira que non sei a quen se refire ou as declaracións do señor Ruiz, creo que, dende logo, eso non é justificativo para poder dar pasos atrás na transparencia e na participación e na democracia do pobo de Boiro a través dos órganos nos que ten que ter representación os concelleiros e as concelleiras desta corporación municipal. Señor García Díaz, ten a palabra. Espera un momento, ten a palabra a señora Suárez. Non, eu quero deixar claro pola parte que me toca, porque como non se sabe quen as trasladaba e quen non as trasladaba, eu quero dicir que formaba parte do Consello Escolar do CEIP Santa María do Castro de Valiño e todas as problemáticas que ali había eu sempre as facía chegar. Ben a través de documento, sempre quedaban registradas. De feito, algunhas, por exemplo, o arranxo da fachada que metía auga, metía filtracións, foi tamén gracias a que eu solicitei, que dicían que non había cartos, que solicitei a subvención do POS para que se pudera facer esa obra. Claro que os trasladaba que, de feito, outras moitas peticións que facía o centro, pois ainda están sin atender. Solamente quería que quedara claro eso. Muchas gracias. Señor García Díaz, tenga la palabra. Sí, muchas gracias, señor presidente. Bueno, nosotros, nuestra extrañeza, no sé si María José creo que era miembro del Consejo Escolar, únicamente, porque al resto de
cualquier órgano colegiado no participábamos en ninguno. Entonces, como usted generaliza de qué tal, pues bueno, nada más que eso, que aclarar que teníamos una conselleira que pertenecía a un consello escolar, no sé tal, a mí no me ha trasladado ninguna irregularidad, pero en el resto de los órganos colegiados no participábamos. Por eso decía que me extrañaba que usted generalizara en eso, nada más. Muchas gracias. Sí, ten a palabra, señora Outeirán. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, como concelleira de Educación na pasada legislatura, corroboro o que di o meu compañeiro Luís. É verdad que non é efectivo que estén outras persoas nos consellos escolares. Non solamente porque o digamos nós, porque así non o trasladan, porque moitas veces hai confusión cando os centros directivos se dirigen á persona que está no consello escolar, á persona que está de concelleira, e iso crea ás veces confusións. O que tratamos é de regularizar, e o órgano que mellor funciona para chegar as demandas ao concello é o consello escolar municipal. Desde aí falamos con todos os centros colectivamente, aínda que particularmente despois no Consello Escolar se traten outros temas. Pero quero dicirlle á señora Torrado que non cobran tampouco os da AMPA, non cobra ningún concelleiro por ir ali. Non é que non só cobre usted, non cobra ninguén. Eso é altruistamente para todo o mundo. Creemos que é máis efectivo desta maneira, cando o Concello, cando o Goberno ten man directa ou pode falar directamente porque xa che chegan a ti e xa che trasladan a ti todas as demandas. E é verdad que ao mellor algún de vós trouxo algunhas demandas do colegio, pero hai moitos que non. Por exemplo, hai institutos que estaban representados por outros concelleiros e trouxeron unha única vez cando a problemática nese instituto foi enorme. Entón, comprobamos que é verdad que non hai efectividade. Creemos que se estás detrás no Consello Escolar porque estás no Goberno, que é moito máis efectivo. Pero iso non quere dicir que estemos apartando a ninguén. Creemos na efectividade e no que nos trasladan desde os centros educativos. Moitas gracias. Moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 4. Votos en contra? Un voto en contra. Abstencións? 7 votos de abstención. Votos a favor? 9 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto número 4. Punto número 5, expediente 3754/2023, indemnización aos concelleiros e grupos políticos. Bueno, a proposta, e igual que na legislatura anterior, a asistencia a sesións de pleno 100 euros por sesión, asistencia a Xunta de Goberno Local 50 euros por sesión, asistencia ás comisións informativas 50 euros por sesión e asistencias ás comisións de coordinación 600 euros por sesión. Despois, respecto aos grupos políticos, 100 euros mensuais por cada grupo e 50 euros mensuais por cada concelleiro integrante de cada grupo. ¿Algún turno de intervención? Sí, ten a palabra. Sí, muchas gracias. En cuanto a la comisión de coordinación, aquí no figura si puede haber una o varias comisiones. Entiendo que si no lo refleja es que puede haber varias comisiones en un mes, si mensualmente. No lo pone. Yo recuerdo cuando nosotros gobernábamos que se ponía una única comisión de coordinación. Bueno, como aquí no lo ponen, pero puede darse que haya más de una, ¿no? Muchas gracias. Sí, bueno, me fai unha apuntación o secretario que no documento, no punto número 10, que dar conta do decreto da constitución da Comisión de Coordinación, aí aparece reflejado. Sería o punto número 10 da orden do día que aparece reflejado. Vale? Moitas gracias. Pasamos entonces á votación do punto número 5. Votos en contra? 0. Abstencións? 8 abstencións. Votos a favor? 9 votos a favor, por lo cal queda aprobado este punto número 5 da orden do día. Punto número 6, expediente 3747/2023, determinación do número, características e retribucións do persoal eventual. Bueno, aquí a proposta son dous postos de secretaría particular do alcalde e jefatura do gabinete, onde hai as retribucións anuais da secretaria do alcalde 26.000 euros e da jefa de gabinete 31.000 euros. Alguna intervención? No?
Pasamos, entonces, a votación deste punto número 6 do orden do día. Sí. Sí. Sí, quere intervir? Sí. Sí, pois ten a palabra. Que pasou? Quere intervir? Sí, ten. Sí, no, como explicación de voto. Mentras que eu que coñezo de primeira man as necesidades que hai de personal neste Concello en moitos servicios públicos e en servicios básicos do noso Concello, mentras que este unha relación de postos de traballo sin rematar, mentras que ao resto de traballadores municipais se lle sube apenas o establecido como mínimo a nivel do Estado que o IPC, mentras que non se regularice toda a cuestión de personal, entendo que non debe de haber un incremento sustancial como se está dando dentro do persoal de confianza, do persoal político desta corporación municipal, en concreto do goberno municipal. Mentras que se den esas características, entendo que non vai a contar co noso apoio a un incremento salarial destas características. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? No? Pasamos á votación deste punto. Sí, ten a palabra, señor Ruiz. Bueno, efectivamente, que se vai a traballar en mellorar as condicións laborais do personal dos traballadores municipais. Isto é unha labor que nos vai a tocar facer esta legislatura, mellorar en todo caso as súas condicións laborais, como digo, e as súas retribucións, pero estamos na sesión organizativa e agora cando toca mellorar tamén o personal de confianza e as súas retribucións. E eu creo que teñen demostrado durante 4 anos o traballo, a dedicación e o esforzo persoal que teñen feito para atender á veciñanza. Entón, consideramos que de xustiza satisfacer as retribucións na fórmula en como estamos facendo. Moitas gracias. Pasamos á votación, sí? Segundo turno, sí. Vale, pois ten a palabra. Mentras que o resto do personal se lle sube o IPC, que é o mínimo que dio o Estado, a este personal se lle sube máis dun 30%, nada máis. Moitas gracias. Sí, ten a palabra. Este persoal, o que se lle sube un 30%, fai moitas máis horas que moitos dos traballadores municipales que se lle vai a subir o IPC. Moitas máis. Vostede o sabe perfectamente. E o que estamos retribuindo, repito, é o esforzo e o traballo que levan feito durante estes 4 anos e que van a seguir facendo en beneficio da veciñanza. Moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 6. Votos en contra? Un voto en contra. Abstencións? 7 votos de abstencións. Votos a favor? 9 votos a favor, por cada queda aprobado este punto número 6. Punto número 7, expediente 3722/2023, determinación dos cargos e retribucións por radicacións exclusivas a tempo parcial. A proposta é que a parte da alcaldía 3 dedicacións exclusivas máis unha ao 50%, con as retribucións anuais en 4 pagas para a alcaldía de 58.000 euros, Concellería de Urbanismo e Facenda 42.000, Concellería de Cultura, Turismo e Personal 39.000, Concellería de Deportes e Servicios 39.000 e Concellería de Política Social e Administración Xeral, que é a media xornada, 19.000. Algún turno de intervención? Primeira intervención? No? Segunda intervención? Segunda? Sí? E ten a palabra a señora Dores Torrado. Vale, pues entonces, segunda intervención, ten a palabra a señora Torrado. Probablemente moito podría facerse unha valoración moi grande en relación á proposta que traen vostedes de retribucións dos soldos. Pero eu quero lembrarlles que no último ano e medio fun concelleira de Deportes, de Igualdade, de Lingua e de Memoria Histórica. En ano e medio fun quen de desenvolver todo isto que estaba e que presentei aos veciños e as veciñas de Boiro fai uns meses. Un traballo intenso no que esta concelleira
non tivo nin dedicación exclusiva, nin dedicación parcial, no que dediquei gran parte do meu traballo e do meu esforzo compatibilizando a miña profesión co desenvolvemento da actividade política, que fixemos grandes cousas en aquel goberno e tendo en conta o traballo feito por esta concelleira, que aquel goberno en este momento as retribucións que ustedes se van a poñer son 2,5 máis do que era aquel goberno. Si estas retribucións que co coste da Seguridade Social ascende case a 350.000 euros, en aquel momento costaba menos da metade, si agora, en este momento, eu pudera avalar co meu voto esa proposta, non sería coherente pola miña parte. Creo que demostrei que se podían facer grandes cousas no goberno sin dedicación exclusiva, sin dedicación parcial. Si vos, dentro de ano e medio, demostrades que podedes facer esa 2,5 máis do que fixen eu en ese ano e medio polas retribucións, entón falaremos. Mentras tanto, o meu voto, o noso voto, o voto do noso grupo, vai ser en contra. O tempo dirá os resultados deste goberno, os meus sei cales foron, o esforzo que fixen tamén para as arcas municipais e a responsabilidade que tuven nun momento determinado para traballar, para sacar a Boiro adiante, e o tempo dirá se o que ustedes van a aprobar agora, ca súa maioría absoluta, non son cartos tirados e, efectivamente, direino dentro de ano e medio cando podan demostrar que fixeron 2,5 veces máis de resultados dos que tiven eu no ano e medio que formei parte do goberno municipal. Mentras tanto, o meu voto vai ser en contra. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, vou ser moi breve e moi clara. Anterior mandato, goberno de 5, 2 dedicacións exclusivas, a de alcaldía e a de teniente alcalde. Enténdese que 5 teñen máis carga de traballo con 2 dedicacións, sacaron adiante. A vista está, que sacaron todo moi ben adiante porque agora os veciños están contentos que vostedes teñen maioría absoluta. Pasaron 2 anos, goberno de 7, mantuvéronse as 2 dedicacións exclusivas. Enténdese que a máis membros do goberno que se repartiron as áreas e que tamén puideron sacar perfectamente todo adiante. O que non é entendible é que agora, con un goberno de 9, que a carga de traballo vai a estar máis repartida entre 9, é lógica aplastante, entre 9 sempre se reparte o traballo mellor que entre 5, nada máis e nada menos que 5 dedicacións, 4 exclusivas e unha media. Para que a xente entenda, pois é a diferencia tan clara como que o goberno anterior pasou de costarlle a todos os veciños e veciñas de Boiro 96.000 euros e agora pasa a costarlle 200.000 euros. Esa é a diferencia. Pero claro, xa se sabe que cando un ten maiorías absolutas, pois pode poñer as dedicacións que considera. Xa digo, no noso grupo non as vemos necesarias polo que acabo de explicar ao principio. Se con 5 deron abasto solamente con 2 dedicacións exclusivas a sacar o traballo adiante, con 9 iban a facelo ainda moito mellor porque iban a dividir a carga de traballo. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Sí, es el segundo ya. Sí, tiene la palabra. Sí, muchas gracias. Desde el Grupo del Partido Popular, ya en la pasada legislatura que nos abstuvimos cuando ustedes presentaron sus sueldos, me llamó la atención en aquel pleno, parece que estábamos todos los grupos de acuerdo en sacar el tema de los salarios de la contienda política, ¿no? Y así nosotros lo entendimos, por eso nos abstuvimos. Ahora bien, yo sí quiero hacer una consideración, y no política, sino técnica, concretamente al informe de intervención. El informe de intervención, lamento que el interventor accidental se tenga que comer esta pequeña tirón de orejas, me parece burdo, ¿no? Burdo, y le explico por qué el sentido, ¿no? En el punto 2, apartado A, dice existencia de crédito aceitado y suficiente para todo ejercicio, habla de las retribuciones,
hasta de xullo a diciembre de 2023, pues unas cantidades, Seguridad Social de xullo a noviembre de 2023, unas cantidades total necesario al final. En la página 2, el cuadro de las retribuciones anuales pone los importes correspondientes, concretamente 58.079 el señor alcalde, 42.976 el señor teniente alcalde. Lo de los decimales me hace gracia, porque a mí cuando cobraba, sabe el señor Luis, que me pagaban 0,2, nunca entendí lo de los 2 céntimos, pero bueno, aquí veo que seguir con los decimales, ¿no? 39.695,46 dos conselleiros y la parcial a 19.847,73. Curiosamente no se pone el importe de la seguridad, del coste de la seguridad social, que yo he calculado, ¿no? Sí, curiosamente, por eso digo que es burdo este informe, en el informe que hace de la fiscalización de los trabajadores eventuales sí lo pone, ¿no? En la página tal, retribución anual, seguridad social año y lo necesario. Es curioso, ¿no? Además, sobre todo es que es curioso cuando parece que ocultar no sé qué, al fin y al cabo, ¿no? Porque esto es coger tal, yo hice los números aquí, al final, incluido la comisión de coordinación en total, se va a la historia 1.515.000 euros en 4 años, ¿no? Que coste seguridad social, salarios y sí, me puedo equivocar 2.000 euros arriba, 2.000 euros abajo, porque lo he hecho a mano, pero bueno, está así la cosa, ¿eh? Entonces, pues bueno, me parece burdo y quería reflejarlo por eso, ¿no? Y después del resto, ustedes tienen mayoría absoluta, consideran que lo es tal, nosotros no le vamos a entrar a esa dinámica, como no entramos en la pasada legislatura, en el momento que ustedes se la pusieron. Nada más, gracias. Muchas gracias, señor García Díaz. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, por algunha das alusións que se fixeron aquí sobre este tema, sabíamos que este xuicio íbamos a perder xa antes de entrar na sala, pero, bueno, quixera matizar algunhas das palabras que se dixeron. Na señora Torrado, bueno, ela ben sabe que coincidimos na labor de goberno durante esta última época, eu sei do que traballou ela e ela sabe do que traballou eu. Eu sei do que ela cobraba por asistencia aos órganos colexiados e ela sabe cal era a miña retribución na nómina. Se usted, eu estaba aquí a dedicación exclusiva, vale, traballaba aquí todo o día, usted non tiña outro traballo. Se usted lle suma ao seu traballo o que cobraba aquí nos órganos colexiados, xa sabe que usted ganaba máis que o teniente de alcalde de Boiro, xa o sabe. E ainda así fomos quen de sacar todo eso adiante, e eu non me queixei nunca, nin nunca me abrín a boca, nin dixen absolutamente nada, sabía o papel que me tocaba, sabía o traballo que tiña que facer e fíxeno durante 4 anos con respeto absoluto. Vamos a ver, ben o digo vostede, vamos a ver se o xuicio dos veciños dentro de 4 anos é o mismo que agora. Nós o que planteamos é un cambio de modelo de goberno, evidentemente. Eu non sei se algunha vez hubo 4 dedicacións máis media neste goberno, non recordo se aquel goberno do BNG e aquel goberno bipartito ou tripartito chegou a este número de dedicacións, creo que non, que eran 4 como máximo, creo. É igual, nos planteamos ahora 5, somos conscientes do que isto significa, pero entendemos que a veciñanza quer que se lle atenda. E nos vamos a poñer os mecanismos necesarios para atender a veciñanza. Mantemos 2 persoas de confianza, para que estén aí permanentemente, para que cando chegue un veciño podan atender e axudarlle naquelo que necesiten, se queren entrevistarse con algún dos concelleiros. Ahora vamos a ter máis posibilidades que antes, porque antes que éramos 5, como di a señora Suárez, efectivamente que sacamos isto adiante, pero con un esfuerzo personal moi grande, porque aquí viña xente pola tarde a traballar sin comer, porque tiña as súas tarefas, tiña que traballar no seu traballo, tiña que defender o seu puesto de traballo e pola tarde estaban aquí día sí e día tamén os 3 componentes do goberno que non tiña dedicación exclusiva, porque o alcalde e máis eu xa estábamos todas as mañáns, bueno, pois eles estaban ademais de todas as mañáns, todas as tardes, e así foi como fomos quen de sacar adiante esta tarefa, que non foi fácil e que bueno, que foi compensada pola veciñanza, con moito esfuerzo personal. Vamos a intentar que o esfuerzo agora sea menos e que podamos atender a veciñanza incluso mellor que o que facíamos antes, porque antes obligábamos a vir a reunións, que me corrijan os compañeros, ás 8 da tarde, a algunha xente, porque non tiñamos máis horas para poder atendelo. Bueno, agora vamos a intentar facelo de outra maneira.
Se é moito ou pouco, repito, ese xuicio danánolo os veciños. Eu teño aquí, xa sei que as comparativas son odiosas. A última vez que celebrou un pleno de organización o Bloque Nacionalista Galego foi no ano 2007. Fai 16 anos. 16 anos. Naquel pleno aprobáronse por parte do Bloque Nacionalista Galego dúas dedicacións. Unha para a alcaldía e outra para o concelleiro de urbanismo. Bueno, pois este teniente de alcalde que lle fala, este concelleiro de urbanismo que lle fala, vai cobrar menos que o que cobraba aquel do BNG fai 16 anos. Entón, o traballo non vai en función do que un cobra. O traballo vai en función do que un queira facer. E nós temos todas as ganas e toda a ilusión de seguir traballando e conseguir máis do que temos feito para Boiro. Moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 7 do orde do día. Votos en contra. 3 votos en contra. Abstencións. 5 abstencións. Votos a favor. 9 votos a favor, por cal queda aprobado este punto número 7. Moitas gracias. Pasamos á actividade de control, simplemente dar conta dos decretos, no punto 8, 9, 10, 11, 12 e 13 que teñen vostedes a súa disposición. E nada, hasta aquí, moitas gracias, boas noites e hasta o próximo pleno. Moitas gracias.